que tal, señoras e señores? Moi boa noite e benvidos unha xornada máis ás Pontes. Hoxe arrenca este repaso semanal que, como a cada venres, lles facemos das últimas novidades da actualidade municipal aquí na nosa vila destes últimos 7 días. E imos comezar cun dos temas máis polémicos desta semana, porque en prensa Endesa anunciaba a posta en marcha dun proxecto electrointensivo na parcela que actualmente ocupa a central térmica das Pontes, pero iso sí, o que incluiría tamén o derrubamento da cheminea das Pontes. O Concello vense de pronunciar sobre este asunto. O pasado luns, Endesa daba a coñecer a súa intención de poñer en marcha nas instalacións da central térmica un novo proxecto electrointensivo, do que non daba detalles, pero que suporía a inversión de 600 millóns de euros e a creación de 180 empregos, iso sí, sempre cando fose posible derrubar a cheminea. A nova da que se fixeron ecoxornais e da que apenas hai máis detalles, tamén ven de suscitar a reacción do Goberno municipal, que apuntaba nun comunicado que non se vai respaldar ningún proxecto que non sexa real e serio, cun plan industrial definido, viable, con prazos concretos e cun estudo de impacto real no emprego e na economía locais. Segundo apuntou o primeiro dil, As Pontes non será o Concello do non polo non, tampouco o do sí a todo, senón un Concello que respalde proxectos sólidos, reais e comprometidos co futuro da vila. E que Valentín González Formoso agarda que este anuncio realizado pola propia compañía eléctrica non sexa unha estrategia para forrar os 300.000 euros anuais que supoñen as labores de conservación da cheminea. Por este motivo, o alcalde Pontés insistiu na necesidade de que Endesa explique o contido do proxecto, os prazos de execución e o volume real de inversión, ademais dos postos de traballo que se van crear para non repetir situacións como o anuncio dunha planta de hidróxeno que nunca se materializou. Bueno, non sei cal será a postura. En calquer caso, respecto de calquera anuncio que Endesa faiga de un proxecto industrial nas Pontes, benvidos son, lóxicamente, todos os proxectos, pero eu creo que a Endesa hai que exixirlle e advertirlle que non vamos a aceptar, lóxicamente, como non lle aceptaríamos a ninguén, non? Pois ningún proxecto que non sea un proxecto serio, real, e que ás veces salen ben, ás veces salen mal. Non quer dicir que por ser un proxecto serio necesariamente temos garantizado que vai a aparecer unha fábrica construída e en funcionamento empregando a 1000 persoas, non? Ás veces os proxectos serios tamén fracasan, non? Pero, cando digamos que a proposta que fai, neste caso, pois a compañía Endesa é unha proposta, desde o noso punto de vista, sin a solvencia, a transparencia e as garantías necesarias, e encima en terreos da central, donde pon riba da mesa pois que hai que suprimir a chimenea, cando nós temos un acordo serio, honesto, pois sobre este particular, non? De que os proxectos que ali se implanten, para nós o prioritario é o chan industrial e o aproveitamento do chan industrial da central térmica, pero en calquer caso compatibilizando co mantenimento da chimenea que está instruindo o seu carácter BIC por parte da Consellería de Cultura, non? Por tanto, non nos parece serio, dá a impresión de que Endesa quere cortar ese expediente e aforrarse pois os cartos que formalmente, oficialmente, se anuncian que costa o mantenimento dese equipamento patrimonial, non? Por tanto, nos aplaudimos cando trae un proxecto bon, como é o caso de Ence, e nos poñemos a defensiva cando plantexa un proxecto sin coñecer o promotor, sin coñecer os seus requerimentos de auga, de enerxía, de superficie, nun espazo que primeiro hai que ordear a través dun plan que ordene ese chan, que o faremos ademais de común acordo coa Xunta de Galicia, con o Instituto Galego de Vivenda e Solo e coa Dirección Xeral de Chan Industrial, e que creo que Endesa se está saltando nese sentido pois todos os parámetros de seriedade que, bueno, eu creo que é un anuncio sin máis, lle requerimos a Endesa, que é unha empresa seria, que aplaudimos cando inviste 3 millóns de euros nunha planta de desmineralización, como vai a facer agora, que aplaudimos cando decide pois invertir 70 millóns de euros nun proxecto eólico nas Pontes que non só é un parque de xeración de enerxía, sino que ademais nos vai permitir participar del, e senón que ademais vai implantar unha plataforma de xestión logística eólica na zona de Porto Ribo. Aplaudimos cando decide instaurar nas Pontes, manter nas Pontes o seu centro neurálxico de investigación a través dun centro tecnolóxico no Poblado das Vegas. Como non vamos a aplaudir esa inversión? Pero tamén, lóxicamente, decimos non cando entendemos que o proxecto pois non é serio, non é solvente e non garante os parámetros nos que nós queremos desenrolar ese chan. É dicir, non nos, lóxicamente, non somos o pobo do non polo non a todos os proxectos industriais, pero tampouco nos vale calquer cousa, non? Con todo, dende a Administración local deron conta o seu respaldo, apoio e compromiso a proxectos reais e solventes, como a fábrica que Ence quere instalar en Sá, e que sexan beneficiosos para as Pontes e para os seus veciños e veciñas.
Seguimos en clave municipal porque tamén o Goberno municipal vai investir unha importante cantidade, preto de 130.000 euros, na mellora da eficiencia enerxética do sistema de alumiado nas parroquias das Pontes. O Concello das Pontes vende a licitar cunha inversión de 128.630 euros o proxecto para mellorar a eficiencia enerxética na rede de alumiado público das parroquias do municipio e a reducción da contaminación lumínica. Esta actuación, que se vai sufragar con cargo ao Fondo de Compensación Ambiental, ten como obxectivo modernizar o sistema de iluminación exterior e supor a sustitución das luminarias actuais por novas luminarias solares tipo LED, cun rendemento enerxético superior aos 125 lúmenes por vatio e unha vida útil estimada de máis de 50.000 horas. Estes dispositivos, ademais de permitir un aforro importante na factura eléctrica municipal, van contribuir á reducción das emisións de CO2, á mellora da calidade ambiental e ao cumprimento das directrices europeas e estatais en materia de eficiencia enerxética e uso de fontes renovables. A solución técnica proposta conservará na maior parte dos casos a localización actual dos puntos de luz, así como os cadros de mando existentes. As novas luminarias estarán equipadas con módulos solares autónomos, baterías sustituíbles cunha duración mínima de 5 anos, paneis solares con vida útil superior a 10 anos, autonomía lumínica de 10 horas ou máis e sistemas de programación horaria e por niveis de luminosidade. Este proxecto responde tamén á necesidade de minimizar a contaminación lumínica co uso de ópticas e sistemas de iluminación que respectan a normativa ambiental e favorecen a protección da biodiversidade nocturna. O proxecto inclúe maiores un plan de mantemento específico para garantir o correcto funcionamento e conservación das instalacións, tendo en conta factores como o envellecemento dos materiais, a acumulación de suciedade ou os posibles danos mecánicos. As empresas interesadas en participar na licitación poden consultar toda a documentación técnica no perfil do contratante do Concello das Pontes. Visitamos agora o lago porque esta mesma semana estreaba novo atractivo, un parque acuático posto en marcha pola empresa infantil Noliños, do que xa podemos desfrutar ao longo dos vindeiros días. A actividade vai estar aberta ata finais do verán. O Lago das Pontes conta desta mesma semana cun novo atractivo e que, ademais das súas tranquilas augas, unha paisaxe incomparable e un espazo no que desfrutar da natureza e do sol, agora tamén preto do Real se instalou un parque acuático. A infraestrutura, promovida polo empresario local Manuel Tojeiro, do Espazo Noliños, abría as súas portas o pasado mércores e por todo o alto, con festa da escuma e música da man do DJ Alex Romero. Unha convocatoria que veciños e veciñas de todas as idades non se quixeron perder, e na que tamén probaron os diferentes espazos deste novo parque acuático, de 750 metros cadrados e que conta con tobogáns, unha cama elástica, un rocódromo ou unha plataforma con obstáculos. A atracción ten capacidade para 30 persoas, está aberta a nenos e nenas de 6 anos en diante, ademais de adultos, e para poder desfrutar da mesma é obrigatorio o uso de chaleques salvavidas, o que se suma un socorrista específico que se vai encargar de velar pola seguridade neste espazo. Este novo hinchable estará aberto ao público ata finais do verán, de luns a domingo, entre as 11 da mañá e as 7 da tarde, ininterrompidamente, e con tarifas que van da media hora de xogo á hora. Entramos xa en capítulo adicado ás nosas festas porque o vindeiro venres destas mesmas horas xa se estará a celebrar o tradicional pregón de apertura das festas do Carme a Fraga do 2025. Un pregón que vai estar protagonizado pola Escola de Danza Clásica e Baile Moderno e que tamén vai incluir a posteriori un interesante concerto, neste caso unha homenaxe á música de Mecano. Destas horas, en tan só 7 días, xa estaremos a desfrutar por todo o alto das nosas festas e que conta atrás para poder vivir a algarabía das festas do Carme está en marcha. Un dos grandes atractivos deste ano chega co pregón do vindeiro venres, que novamente terá a Casa do Concello como escenario se a climatoloxía non decide facer das súas. Sobre escenario, dende as 8:30, un dos colectivos máis aprezados e populares da sociedade pontesa, como é a Escola Municipal de Danza Clásica e Baile Moderno, que celebra este ano 22 anos de vida, 20 deles con Jaime Pablo Díaz á fronte, van ser os encargados de protagonizar este pregón. Precisamente, o director da escola, xunto coas mestras Carmen Bo e Natalia Fraga, van ser os protagonistas dunha merecida homenaxe á capacidade artística dos veciños e veciñas da nosa vila, idade aparte, e que cada ano se suben ao escenario do lobby, damando un espectáculo que supera o do ano anterior. Tamén se contará coa presenza de antigas mestras como Silvia Lamas, a primeira responsable destas clases aló por 2003, con bailaríns como Antón de la Fuente, ou dúas das mentes brillantes que se encargan de engalanar o escenario en cada función, Carolina Dígale e Isabel O'Connor. Por suposto, o alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, e a Edil de Cultura Lona Tenreiro presidirán un acto no que tamén haberá música gracias ao grupo Black e algunha que outra sorpresa para o público presente. Ao remate deste pistoletazo oficial das festas, teremos a primeira cita musical da noite co espectáculo da banda Hija de la Luna, en homenaxe a Mecano, e que se vai desenvolver ás 10 da noite con entrada gratuita na Rúa 8 de Marzo. Luna quiere ser madre y no encuentra
tras querer que te haga mujer. Dime, luna de plata, ¿qué pretendes hacer con un niño de piel? Ah, ah, hijo de la luna. De padre canela nació un niño, blanco como el lomo de un niño, con los ojos grises en vez de aceituna, ni el vino de luna. Maldita su estampa, es de hijos de un payo y yo no me lo callo. E tras escoitar Cruz de Navajas, Sento Fiesta me colé ou Barco a Venus, arrencará na Praza da Capela do Carme a primeira verbena das festas con Finisterre e a Orquestra Panorama City dende as 11:30 da noite. Unha primeira xornada de desfrute con actividades para todo tipo de gustos. E, por suposto, as citas litúrxicas, as convocatorias postas en marcha dende o Grupo Pastoral de Santa María das Pontes van ser outro dos atractivos dos vindeiros días. Esta mesma mañá arrencaban as celebracións da misa de novena, que, como sempre, teñen a Capela da Praza do Carme como protagonista. Oficialmente as festas do Carme 2025 están en marcha e que esta mañá, da man das bombas de Palenque, arrincaban as celebracións das misas de novena en honra a patroa. A Capela do Carme acicalábase para a ocasión. De feito, nestes días atrás procedíase a limpeza do templo pontés, aínda que, como é habitual, o Concello estaba por instalar na propia praza unha carpa coa fin de acoller a todos os fideis que ano tras ano non perden a oportunidade de honrar a Virxe do Carme nestes 9 días de misa e de celebracións litúrxicas de todo tipo. Como é habitual, denantes da misa de novena, tocaba o rezo do Rosario, dirixido polo sacerdote Juan Pablo Alonso Rolle, para continuar coa Eucaristía, coa que se pechou esta primeira convocatoria. Un guión moi semellante, o da novena do Serán, e que tamén tivo como escenario a carpa da Praza do Carme. Así bota a banda nun programa litúrxico do máis intenso con novenas ata o día 19 en horario de mañá e tarde, tan só na Praza do Carme, seguindo así coa liña xa marcada en uns anos e coa eliminación das misas vespertinas na igrexa parroquial. Outra das sesións máis populares será do día 19 ás 8 do Serán, coa misa en honra ás Carmes e coa tradicional ofrenda floral á Virxe. Aínda que se hai unha cita que logra congregar a centos de veciños e veciñas, é a procesión nocturna que se celebrará ás 9:30 da noite do sábado, dende a propia Capela do Carme e até a igrexa parroquial, cun alto no camiño á altura da Praza do Hospital para desfrutar da salve mariñeira que van interpretar os integrantes da Coral Endesas Pontes e a Banda Cultural e Recreativa, ademais dun espectáculo de fogos de artificio. Xa na madrugada do día 19 ao 20 comezarán as labores de confección da alfombra floral en honra a Virxe e o domingo 20 teremos misa ás 12 na igrexa parroquial coa música da agrupación Coral Endesas Pontes e posteriormente a tradicional procesión de subida da Virxe co acompañamento da Banda Cultural e Recreativa e a formación tradicional Canabella. O luns 21 celebrarase a misa en honra a Santa María Madalena ás 12 na Praza do Carme e a procesión ao redor da praza. E xa o día 25, tamén neste mesmo emprazamento e ás 12, vai ter lugar a tradicional misa en honra a Santiago Apóstolo. E outra actividade que tamén arrancaba esta mesma noite, que aínda continúa, é esa celebración das Noites do Carme, un ciclo co que se busca, neste caso, dar protagonismo aos artistas locais en disciplinas como a música ou a danza. Hoxe eran os alumnos e alumnas da Escola de Baile Moderno e Danza Clásica os encargados de inaugurar este ciclo, pero ao longo dos vindeiros días tamén poderemos desfrutar da música da banda, de grupos como Canabella ou incluso de formacións como a Escola Municipal de Acordeóns ou a Escola de Música Tradicional. A música é un dos piares básicos das festas en honra a Virxe do Carme e que é necesario poñerlle banda sonora ás rúas nestes días de algarabía e diversión. E se por riba os artistas son locais, mellor que mellor. De feito, o Departamento Municipal de Cultura apostou por reeditar por terceiro ano consecutivo o ciclo Noites do Carme, en o que novamente os artistas e músicos da vila van protagonizar dende esta mesma noite varios espectáculos no escenario instalado na Praza da América. E que neste intre, Noites do Carme xa está en marcha da man da Escola Municipal de Baile Moderno, que hai uns minutos daba comezo a unha versión algo máis reducida do seu último festival, Jotam, a cidade do Joker. Xa mañá teremos como protagonista a Banda Cultural e Recreativa das Pontes, da man do seu certame de bandas, este ano en homenaxe ao finado director José Lodeiro Gesto, en o que tamén van participar a Banda Isabel II de Touro e a Banda de Música de Arca. Como habitual, ás 7:30 teremos o tradicional pasar rúas dende a Casa do Concello ata a Praza da América para as 8 dar comezo ao certame neste mesmo emprazamento. Iso sí, en caso de chuvia, a actividade vaise desenvolver no Auditorio Municipal Alobi.
O domingo non haberá concerto algún, pero si o luns 14 co terceiro Festival de Acordeóns Vila das Pontes, tamén ás 9, en o que participarán a Escola Municipal de Acordeóns e o Grupo Naronés Os da Xesteira. O martes, ás 9, celebrará a segunda edición do Festival de Música de Ultramar, coa Rondalla Vila das Pontes e a Asociación de Antigos Tunos Coruñeses Amizades. E o mércores 16, tamén ás 9, contaremos co concerto da Banda de Gaitas da Escola de Música Tradicional e como novidade coas coreografías da Escola Municipal de Baile Galego. Como peche desta intensa semana o día 17, tocará render homenaxe á música tradicional galega dende as 9, da man de varios grupos locais como Canabella, No Cómbaro e Os Trevillas. E que serían unhas festas en a programación e as actividades para os máis pequenos? A vindeira semana arrinca a nova edición de Parque Activo e tamén dos libros no parque, cunha intensa programación que lles resumimos na nosa seguinte noticia. Se hai algo que non pode faltar no programa de actividades das festas patronais, esa é a programación para as crianzas e que os nenos e nenas, ademais de disfrutar das atraccións, dos coches de choque do Tío Vivo, tamén son os protagonistas de gran parte da xenda cultural destes días. De feito, xa luns que ven vai botar a andar unha nova edición de Parque Activo que regresa aos xardíns municipais. Alí ata o día 17 contaremos cos libros no parque da man da Biblioteca Municipal entre as 11:30 e as 2 da tarde e de 5:30 a 8:30. A isto vais a sumar un programa de actuacións con música e contacontos do máis divertido. Así, o luns a 6:15 teremos a sesión musical para peques da man do alumnado do Conservatorio das Pontes para continuar ás 7 cun espectáculo de circo con Mereclán. Para o martes da vindeira semana, ás 7 teremos espectáculo de Paco Nogueiras que chega co seu son animal e o mércores 16 as protagonistas serán as crianzas de ata 3 anos da man da función de música para bebés do Conservatorio das Pontes dende as 6:15. Seguidamente, ás 7 arrincarán os contos para cajar patatillas de Brais das Hortas e o xoves ás 7 poderemos desfrutar dos 10 anos percorrendo camiños do grupo Os Monifantes. Por suposto, tamén teremos a tradicional festa infantil con hinchables e festa da escuma, e por partida dobre, porque este ano, o luns 21 e o martes 22, dende as 4:30 na Avenida da Coruña, vai ser posible desfrutar dos mellores hinchables acuáticos e xogos para todas as idades, como sempre, de xeito totalmente gratuito. Outro clásico destas festas é a revista das Festas do Carme e da Fraga que cada ano poñen en marcha dende o Concello tamén dende a Asociación de Comerciantes e Empresarios Coempo e que xa podemos mercar. Está na rúa por un prezo de tan só 10 euros e inclúe non só a programación das nosas festas, senón tamén interesantes artigos. Un dos clásicos que non podían faltar nestas festas é a revista que cada ano o Concello das Pontes edita en colabora coa Asociación Coempo e que serve como resumo do último ano da actualidade local. Dende a pasada semana xa nos podemos facer cun dos 500 exemplares editados este ano e nos que atopamos o clásico Saúde do Alcalde, seguido dun artigo en homenaxe aos pregoeiros desta edición e que neste caso son os integrantes da Escola Municipal de Baile Moderno. Por suposto, entre as follas desta publicación temos anunciantes, a programación que nos agarda para estes días de festa e artigos clásicos como os dedicados aos novos emprendedores, como María Cabarcos ou Alex Romero, ou aqueles comercios e empresas que teñen xa moita historia ás súas costas, como a Librería Jaime ou La Tienda. A semade tamén hai páxinas dedicadas á historia do pobo e ás súas orixes, a entidades locais que están de aniversario, como a Xanela, ou incluso a mulleres pontesas que veñen de estrearse no mundo da literatura. Non faltan as entrevistas deportivas con Esteban Díaz ou Malena Mieres e incluso un agasallo, porque este ano con cada exemplar se inclúen 3 pulseiras en homenaxe ás nosas festas para presumir de ponteses. Como é habitual, a revista das festas xa está a venda nos quioscos, librarías e estancos da localidade a un prezo de tan só 10 euros. E malia que o grosso das actividades das Festas do Carme se van poñer en marcha nos vindeiros días, a pasada fin de semana xa tiñamos un pequeno adianto porque chegaba unha nova edición da Mostra de Música Coral organizada pola Agrupación Coral Endesas Pontes. O Auditorio Municipal Alobi volvía a abrirse o pasado sábado neste caso para acoller unha nova edición da Mostra de Música Coral Vila das Pontes. Cita número 38 xa organizada pola Agrupación Coral Pontesa e que reuniu sobre o escenario a outras dúas formacións coralísticas galegas de gran nivel nun concerto no que o noso compañeiro Pepe Capelán exercía de anfitrión. A propia Coral das Pontes foi a encargada de romper o xeo, novamente con Xurxo Iglesias na dirección e con temas como Solamente unha vez, O Afiador ou Eu quero ser mariñeiro, e no que tamén contaron coa compañía de José Manuel Campello ao piano.
Tras a actuación dos pontesas chegaba a Coral Polifónica de Burela, unha agrupación nada en 1987 cunha ampla experiencia en escenarios de todo o país e que fixo as delicias do público presente con temas como Abanico, Na Mariña ou No te enamores neniña. A Coral Polifónica de Melide foi a encargada de pechar o evento cun repertorio moi recoñecible do xénero e onde non faltaron temas como Canteiro, La Bella Local ou Procurei por ti, baixo a dirección de Bruno Pedre. Como é habitual para pechar mostra, tocaba reparto de agasallos, neste caso da Mandadil de Cultura Lona Tenreiro, que lle fixo entrega a cada unha das formacións visitantes dun recordo do seu paso pola nosa vila.
Cambiamos completamente de rexistro, visitamos agora o local social das Campeiras na Rúa Cobelos, porque ali Euroeume desenvolvía unha interesante iniciativa, Pratos con Raíz, un taller no que ademais de degustar diferentes pratos vidos dende países como Senegal, Marrocos ou Portugal, tamén foi posible poñer en marcha distintos obradoiros de convivencia entre veciños e veciñas das Pontes e tamén migrantes residentes nos concellos da comarca do Eume. A Asociación Euroeume escolleu as Pontes o pasado sábado para poñer en marcha un novo programa dirixido a visibilizar a diversidade cultural na comarca. Falamos de Pratos con Raíz, unha xornada gastronómica que tivo como escenario o local social das Campeiras e no que se empregou a gastronomía para chegar ás diferencias culturais que se dan cita na comarca, tamén de persoas migrantes que agora residen en Galicia. A proposta reuniu un nutrido grupo de veciños e veciñas da man da boa comida internacional e consistiu nunha xornada gastronómica na que se deron citas sabrosas receitas vidas do Brasil, Marrocos, Senegal, Venezuela, a Argentina ou Galicia, e das que as persoas que se pasaron polo local das Campeiras puideron desfrutar. De feito, propostas como as típicas croquetas ou as saborosas manteigadas locais compartiron mesa con crepes senegaleses, quiches chegadas de Marrocos, o arroz con leite cubano ou incluso propostas gastronómicas portuguesas ou colombianas, todas elas preparadas por persoas oriundas destes países, pero que residen tanto nas Pontes como noutros concellos da comarca do Eume. A iniciativa logrou unha estupenda participación e tamén incluiu, ademais de boa comida, actividades para os máis novos, como obradoiros de tatuaxes de xena ou de trenzas. Todo isto coa música do grupo tradicional Canabella como banda sonora. A Semade aproveitouse a gran afluencia de participantes para recadar fondos para o programa de emerxencia social e que cada ano serve para botar unha man e facilitarlle un pouco a vida a aquelas persoas que chegan de Nova Galicia tras deixar atrás o seu país de orixe. Seguimos repasando actividades que tiveron lugar nestes últimos días. Neste caso falamos do Radio Club Eume, que volvía a apostar pola súa cacería do raposo, edición número 28 desta competición de busca de balizas. A cacería do raposo cumpriu pasado sábado os seus 28 anos de idade. Unha cifra complicada de superar, pero que demostra a afección que hai na nosa vila por este xogo de busca de balizas. Na proba participaron 8 vehículos chegados de diferentes puntos da provincia e cunha fin común, atopar os raposos agochados pola organización do Radio Club Eume e facerse con algún dos interesantes premios que ofrecían nesta convocatoria. Todos os vehículos arrancaron a xornada na Rúa Alexandre Bóveda, onde recibiron cada seu dorsal e participaron na busca dos 3 raposos que transmitiron durante toda a tarde ata seren descubertos polos concursantes. Ao remate da competición, todos os participantes sumáronse unha cea organizada polo Clube Anfitrión Radio Club Eume e procedeuse tamén a entrega de premios, emisoras de radio e ademais de cada anseu raposo e sargadelos. E do mundo dos coches o mundo do motociclismo, porque tamén o sábado tiñamos nova concentración do equipo Carajotín de motociclismo, terceira cita xa das postas en marcha por esta entidade que lograba reunir a máis dun 100 de vehículos vidos de distintos puntos non só da provincia da Coruña, senón tamén de Lugo ou incluso de Pontevedra. A Rúa 8 de marzo rompía o pasado sábado a súa habitual tranquilidade para converterse no espazo da terceira edición da quedada moteira do Carajotín. Novo éxito da convocatoria do Clube Pontés que reuniu a dúcias de xeareiros e xeareiras das dúas rodas na canle cuarta durante toda a xornada nun evento que, male a súa xuventude, estase a converter en todo un éxito da afluencia. É que o programa da xornada merecía contar cunha participación á altura xa dende as primeiras horas do día. De feito, visitantes vidos de distintos concellos das 4 provincias galegas se sumaron a unha cita que arrancaba cunha roita moteira que os levou ata a parroquia de Limodre, en Fene, ao que seguía un xantar de confraternidade. Tras repoñer forzas, arrincaron os tradicionais xogos moteiros e ata unha competición de ruido con agasallos para os participantes, ao que se sumou o sorteo dunha minimoto. Pero se cadra o momento máis espectacular viviuse da man dos pilotos Fran da Silva e Paulo Martiño, que deixaron abrallados o público presente coa súa pericia sobre as dúas rodas. Como fin de festa unha cea, sorteo de agasallos e moita música, ata ben entrada madrugada. Iso si, a cita estrela da fin de semana foi esa nova edición da Samurai Stream Race que lograba reunir no Lago das Pontes o pasado domingo a máis de 1.500 participantes e que o obxectivo era acadar o Campeonato de España destas carreiras de obstáculos e onde os gañadores foron Jessica Velasco en categoría feminina e Edu Esteban na modalidade masculina.
Edu Esteban García e Jessica Velasco proclamaron o pasado domingo campións de España de OCR en terras pontesas. E que estes dos deportistas foron os que registraron os dous mellores tempos en categoría masculina e feminina elite na 8ª edición da Samurai Stream Race. O navarro e a valenciana foron quen de impoñerse aos máis de 1.500 atletas de toda España que tomaron parte nas distintas probas desta competición, e onde tanto os corredores elite como os starter ou os que tomaron parte nas tandas populares fixeron fronte a un percorrido de case 10 km de distancia e 70 obstáculos do máis diversos, a par que complicados ou incluso entretidos. García foi quen de parar o crono nun tempo de 54 minutos 55 segundos, a tan só 3 segundos do atleta do Clube Destroyer Rincón de la Victoria, Rubén García, e con máis de 2 minutos e medio de marxe con respecto ao terceiro clasificado na proba elite, o granadino Marco Rodríguez, que atravesaba a liña de meta en 57 minutos 29 segundos. Menos complicado tivo Jessica Velasco, que investiu 1 hora, 16 minutos e 48 segundos, cunha folgada vantaxe de case 8 minutos sobre a segunda clasificada, a italiana Alice Maghetti do California OCR Jungles, e con case media hora de distancia da terceira clasificada, a galega Sara Gómez. Na categoría starter, os máis veloces foron a vilagarciana Silvia Aros, que parou o crono n'1 hora, 28 minutos 34 segundos, e o integrante do Clube de Atletismo de Santiago, Daniel Loureiro, cun tempo d'1 hora, 2 minutos 33 segundos. Completaron o podio en mulleres Carmen López, do Ragnarok de Vigo, cunha hora 32 minutos 14 segundos, e María Galego, dos Corredores do Inferno de Pontevedra, cun tempo d'1 hora 32 minutos 28 segundos. Na mentras en homes, a prata foi para o cedeires Moisés Bereijo, cunha hora 6 minutos 15 segundos, e o bronce para o madrileño Rafael Loureiro, que atravesaba a liña de meta n'1 hora 8 minutos 11 segundos. Na modalidade popular e con preto de 1.200 inscripcións, o ouro foi para Daniel de la Torre, de Betanzos, e para Olaya Padín, que chegaba dende Narón. A prata quedaba tamén en Narón, tanto na categoría masculina como na feminina, con Marcos Cajiao e Pepa Aiguavives. E o bronce foi para a mugardesa Alba Tajuelo, en categoría feminina, e para o atleta de Cambados, Luis Manuel Martínez, na proba masculina. Non nos podíamos esquecer dos nosos atletas locais e con moi bons resultados, porque Ismael Veiga atravesaba a liña de meta na 6ª posición da proba popular masculina e tamén era sexto na xeral, cun tempo d'1 hora, 19 minutos 28 segundos. Pola súa parte, Borja Pellón foi o segundo mellor pontés, cun posto 66 na xeral e un 22º na categoría masculina, tras investir un tempo d'1 hora, 42 minutos 20 segundos. E Alex Romero, do Samurai Sport Club, lograba o título de terceiro mellor pontés, cun tempo d'1 hora, 45 minutos 43 segundos, o que lle permitía ser 75º na categoría masculina. Os resultados das veciñas das Pontes na proba popular feminina tamén foron do máis destacados, cun posto 23 para Ángela Sánchez, cun tempo d'1 hora 57 minutos 56 segundos, o posto 36 para Yanira Martínez, cun tempo de 2 horas 4 minutos 36 segundos, e como terceiro mellor rexistro feminino local, tiñamos a Lara Rodríguez, cun posto 64 e un tempo de 2 horas 13 minutos 31 segundos. Con respecto á clasificación por equipos, o mellor tempo foi para o equipo balear do Round 1 by Dani Muñoz, cun tempo d'1 hora 42 minutos e 46 segundos. Na segunda posición remataban os coruñeses dos Ibuscas Coche con algo máis d'1 hora 50 minutos e na terceira praza tivemos os Ártabros tamén da Coruña con a hora 52 minutos 40 segundos. E da Samurai Stream Race o mundo do fútbol sala, porque tamén tiñamos cita no patio de Santa María, nova convocatoria do Maratón de Fútbol Festas do Carme, con gañador neste caso vido dende Ferrol, porque o minueto impoñíase na final o equipo Pontes de Muebles Eume. Xeareiros e xeareiras do fútbol sala máis puro volveron congregarse durante a fin de semana nos arredores do patio de Santa María, damando unha nova edición do Maratón das Festas do Carme. O Esteo volveu a poñerse a fronte dunha cita deportiva xa clásica destas datas, en a que se notaron unha vintena de equipos entre a competición de veteráns e a senior masculina, xa que ante a falla de inscripcións neste 2025 non foi posible disputar a proba feminina. Con todo, ao longo dos 3 días da competición, veciños e veciñas de todas as cidades foron desfrutando dos diferentes encontros ininterrompidos que seguen disputando na pista pontesa, e onde finalmente se impoñía o conxunto ferrolán do minueto, comandados polo exxogador da selección española e do Parrulo, Adri Martínez, e que na final se desfacían dos ponteses do Muebles Eume por 2-0 nun igualadísimo encontro con tensión ata os últimos minutos. En categoría de veteráns tamén houbo emoción máxima ata o final, porque o Color Mix e o Tuimil empataban a 2 no tempo regulamentario, o que levaba o desenlace da final á liña de penaltis, onde os de Michelares se impoñían por 2-0 o Color Mix. A xornada pechouse coa tradicional entrega de trofeos e que estivo presidida polo alcalde Valentín González Formoso e os concelleiros Elena López e Roberto Rivera.
Pois co fútbol nos despedimos por hoxe tamén por esta semana. Lembrarles que volvemos o vindeiro venres, 9:30 da noite, aquí na televisión local das Pontes, e que estamos todos os días en Radio Eume a 1:30 da tarde. Tamén continúa a información nas redes sociais do Concello das Pontes e na web aspontes.org. Vémonos o vindeiro venres.